Pero mi madre, niña Pili, ¿qué marcha que teñen este xa pola maña? Hai que espabilar xa desde mañá. Sí, pero, ¿no? Home, non viñemos cantando tío máis eugalo, pois, pues, pois por aquí vamos. A ver. Viñémonos a interrumpir, que estaban ensayando. Estamos en pleno ensayo de la orquesta de Compostela. Pasad, pasad, pasamos. Muy buenos días a todos, hola. Tito Mariño, vosted é unha eminencia no mundo da verbena galega. Levamos moitos anos peleando coa verbena e algo é algo que bueno, que un leva dentro. Podo levar entre 35 anos, 38, na verbena como intermediario, pero que saiban que estou feito un chaval. Orquesta Compostela recorreu parte do mundo inteiro, é dicir, é única, posiblemente, non me engaño, en España. Cambiou o repertorio, adaptámonos un pouco aos tempos. Agora non tocamos 20 pasodobles, tocaremos X, 2, e os mesmos pasodobles non son os mesmos, son diferente corte.